Memoria para Xoana, de Marica Campo, para min a mellor escritora do país. A miña avoa, xa cho contei, non se semellaba en nada a súa nai. Disque que saíra a raza do señor de Merzur e por iso era forte como un buxo. Mais os trazos nobres e señoritos dos da casa grande distribuxábanse no rostro curtido e nas mans escravas de Carolina, allea a folganza en que aquelas xentes viviran de cote. Pola contra, Rosa, a bisavoa, que lembro moi lenemente porque eu era moi nena cando morreu, era de porcelana e diríase que fora secuestrada, tirada dun palacio para esmorecer na pobreza daquela casoupa. Éramos tan pobres, dicíame a avoa cando me relataba cousas da nenez, como cando ía polas casas dos veciños pedir zocas que quedaban desaparelladas para usar ela, a miúdo túas do mesmo pé. Unha vez contoume que roubara e que despois pola noite non podía dormir. Dona Remedios, a mestra, mandaralles levar un anaco de lenzo para faceren un pano e lles ensinar así ese punto de bordado que chaman vainica. Contoume que buscara e rebuscara polas huchas sen encontrar cousas que lle valesen e que estando nesta se lle veniera á mente a imaxe do espantallo que vira na leira dun veciño. Ali, abalado polo vento, xunto cos outros panos, había un cacho de tecido que outrora fora de cor branca. Camiñara suíña a cazapada para non ser vista e fixérase co precioso don. Despois, lavárao, poñéndoo a clareo, ata lle facer adquirir unha brancura aceptable. E fun comas máis, dixérame a avoa antes de ceibar unha gargallada leda e repetirme outra vez, unha vez máis, aquilo de éramos tan pobres.